Lorenzo Silva, que conoces, un autor así bastante interesante e tal, que traballou sobre cousas que non nos interesaban, que viñeron unha conferencia, bueno, viñamos en contacto por aquí. Claro, eu lle enseñaba varias cousas que lle chamaron a atención, para explicarlle o que ten de boa a universidade en canto a fortaleza, continuidade e tal, que o retrato de Amadeo de Saboya do claustro de profesores, que é unha cousa ao lado de Isabel II, é dicir, como é posible que desde 1870 en esta universidade se manteña un retrato dun rei que non está en ningún sitio de España. E aquí está. E ao lado da señora que depuñera. E o escudo da República que temos. E ele me dice, oye, pois é verdad, porque tiña máis noticias destas cousas. Que, bueno, eso que ten de bon. Eso que ten de bon. Entón, ten un elemento corporativo que é moi bon, pero logo ten outro elemento corporativo que é moi malo. Que foi o que ti nos contache de alguna forma que pasou en Alemania. Claro, cando tú te protexes, e te protexes corporativamente, e é un espacio libre, independente, pero cando alguén entra e non te das conta, que é o que pasou con Rei Juan Carlos. A Rei Juan Carlos non é unha universidade española, pública. É pública. Non. A Rei Juan Carlos é a universidade que un conselleiro que se chamaba Gustavo Villapalos monta en Madrid porque son incapaces de controlar ninguna universidade. Pero é pública, oxe, é Sí, pública. pero que quero decir é que todos os catedráticos que eran moi desa orientación se foron para ali, e os que querían ser catedráticos tamén, e por eso tiña un rector plaxiador, e por eso pasan estas cousas. Que ocorre? Que en vez de denunciarlo corporativamente as universidades, eso non é unha universidade pública, é outra cousa. Pois, parece que si se critica a Rei Juan Carlos están se criticando todas as universidades. E o problema é que os rectores foron incapaces no momento do plaxio de plantarse e de mira, isto que denigra a toda a isto non é a universidade pública española. En vez de eso asumen unha culpa que non é deles, porque eso é incomparable en ninguna universidade. En unha sociedade democrática. Bueno, deche nos va a falar un minuto. Xa ves. Que máis que nos verás. E só unha cousa máis antes de acabar. Para os que son de historia, que decía a xente que non é de historia. Algo que eu tardei pouco a aprender. Os estudios históricos en España en origen son estudios de Dereito ou de Filoloxía. Non hai estudios de historia propiamente dita. Hai xente que conta historias. Chamamos historiadores, pero nin Pirala, nin Niceto, nin os estudios académicos, complexos, científicos, venen do dereito e os centros de estudios históricos, que para nós é o noso fundador, non sei se xa sabe o que é, pero tú o citas, quen está no centro de estudios históricos? Filólogos. Quer dizer que a historia en España é lingüística. E desfacernos deso costou outro traballo. Outro é un relato patriótico, que é unha cousa distinta. E ainda estamos desfacéndonos deso. Se publican hoxe en día en edición galego cousas que en teoría son historia e son relatos patrióticos, non son historia. Non son historia como forma de coñecemento complexa do pasado. Bueno, a filoloxía leva consigo un problema serio que é a preocupación por a materialidade do texto. Eso arrasa de todo. É un peligro. Tamén se che viu a ti aquí, claro. Pero iso forma parte, eso leva por los contados, cada un leva o seu. Bueno, moitas gracias.